O conselleiro de Sanidade Jesús Vázquez Almuíña visitou na mañá deste venres o Hospital de Osalnés. Nun dos laterais do centro, o Sergas instalou unha unidade móvil de resonancia magnética que porá en funcionamento nos vindeiros días para reforzar a cobertura existencial que se proporciona nos 7 centros comarcais. Incorporamos unha nova con nova tecnoloxía de última xeración que va a conseguir non só superar as 15.000 probas que se fixeron o ano pasado en todos os hospitais comarcais de Galicia, sino ademais que tamén é moi importante facer técnicas que antes había que desplazar o paciente ao hospital con a resonancia fixa. En este momento, técnicas que hasta ahora non se podían facer, se van a poder facer. Co cual, bueno, estamos seguindo un pouco o que desde a Xunta de Galicia queremos, non? Que é acercar os servicios aos cidadáns. Esta nova unidade tivo un custe preto ao 1,5 millón de euros. As dúas unidades xa existentes realizaron no pasado ano máis de 15.000 resonancias a máis de 13.000 pacientes. É o que queremos que, desde logo, en todos os meses, os comarcais teñan sempre unha unidade funcionando, tratando de, como digo, que os pacientes non teñan que desplazarse ao hospital máis grande e, ademais, que sean con frecuencias baixas para que a demora sea a mínima posible, non? Con esta terceira resonancia móvil vense a reforzar un sistema asistencial que garanta a resposta máis áxil e flexible aos hospitais comarcais.